Máis cousas, coñecer o medio é fundamental para poder preservalo. Moitas das actividades de verán preescolares insisten no coñecemento do medio pola facilidade dos nenos de entusiasmarse e transmitir ese entusiasmo aos demais. Xa antes das vacacións, algúns fixeron deberes ecolóxicos, como limpar de plantas invasoras as praias. Todo baixo a tutela do Grupo Naturalista Hábitat, uns científicos desixosos de divulgar para proteger mellor o noso. A ver, siente... Lucas, para aquí, ustedes, aquí, arrancar ahí. Meña, aquí, todo eso. Os pedas escaleras. Vimos arrincar as plantas invasoras desta praia, que se chaman Carpobrotus. Que invade todas as plantas e que hai que arrincala, para que deixe crecer as demais plantas, que son de Galicia. Na man teño un Carpobrotus. Tamén se chama folla de coitelo porque é un pouco puntiaguda ou uña de gato. Levamos luvas ou guantes porque isto é un pouco velenoso. Carpobrotus é un xénero originario de Sudáfrica, da zona do Cabo. O problema que teña acá facendo unha manta que cobre toda a superficie, non deixa penetrar a luz que lle fai falta a vegetación autóctona, altera o pH do suelo. No fronte de duna temos primeira Samófila, despois vemos aquí unha Euphorbia paralias xunto con Pancratium. Entre esta masa de Euphorbias temos outras plantas como esta Calistegia que vemos aquí, e podemos ver máis aló que se estenden tamén todas as Euphorbias e toda esta vegetación, moita máis variedade que temos aquí, e a visitación dunha área autóctona. Este proxecto de custodia de praias é unha nova liña de traballo que comeza agora o Grupo Naturalista Hábitat. A finalidade máxima é a de proteger e cuidar dos nosos areais. Isto sempre baixo o marco da custodia do territorio, intentando pôr en marcha unha serie de accións coordinadas. A custodia do territorio é unha serie de estrategias para implicar na xente na conservación do patrimonio natural. Non só o que pretendemos é facer un vínculo de cooperación entre diferentes organismos, que serían entidades, por un lado, véase empresas públicas ou privadas, centros de ensino, e logo a entidade de custodia, que seríamos nós, o Grupo Naturalista Hábitat, neste caso. Eu penso que o Grupo este Naturalista Hábitat está entrando na canle adecuada, que son os nenos, que a través dos nenos proxectase as familias, aos seus amigos, nesta actividade o Grupo de Transporte de Autocares Lista, pois colaborou e transportou nos aos nenos sin ningún coste, que para nós supón unha gran ventaxa, porque o problema a veces é deste tipo de actividades, pois o custo económico, que nestes momentos pois tampouco hai que andar con xeito. Pois eu les animo a todas as empresas, sean de lo que sean, sean textil, hagan dulce, sean panaderías, calzados, que se animen a desarrollar e apoiar estas actividades que se dan en el medio natural. De xeito que os centros de ensino serían os executores das actividades, o Grupo Naturalista Hábitat sería o organizador das mesmas, e as entidades serían as que serían os patrocinadores das actividades, os que soportarían o facer esas actividades no campo. Intentar xuntalos a todos de forma que pois, os rapaces da escola poden estar en contacto cos naturalistas e ademais facer eso no medio ambiente e coñecer de primeira man e non somente nun aula ou a partir dun libro cal é a riqueza natural do seu entorno, cales son as ameazas e como poder protexelo. Eses restos teñen que ter un proceso despois de eliminación determinado. Podes deixar anacos da planta espallados por allá por onde os hayas retirado. Por iso é mellor quitar pouco, pero quitalo ben, quitalo ben de raíz. Ten unhas raíces reptantes moi longas. É o mellor o que podes facer se o faz ti sen ter ninguna directriz, nin ninguén que te diga como facer, sen seguir unha campaña. Pode xerar tamén un problema maior.
Ademais do difícil nome do Carpo Brotus, os pequenos tamén aprenderon que a esta planta invasora pode acabar con pequenos grandes tesouros do noso litoral, como esta pequena orquídea, unha das 25 especies que existen no litoral galego. Ben, pois, mentras...